Ai, Leonor, Leonor, que me dera a min? Vou-vos contar un segredo que non sabe ninguén. É que eu dende pequena soñaba con ser gardamariña e estudar na Escola Naval Militar de Marín. E creo que chegou o meu momento. Así que vou ver o que teño que facer para cumprir o meu soño. Pois sí, Beatriz. Ti vaite informando que nós, mentres tanto, imos facer un repaso pola vida da princesa. Os marinenses, cando falamos de comer, téñeno claro. Barumia por aquí, barumia por alá. Pois haberá que probar ese famoso bocadillo de luras. Imaginade que Leonor celebra o seu aniversario en Marín. Como sabemos que ela é unha namorada da moda galega, imoslle propoñer un outfit de moda marinense para esta ocasión tan especial. Que ademais ela ten os ollos azuis como a min, e queda fenomenal. Non, en Galicia Leonor vai aprender que unha chaquetiña é imprescindible. 4 de outubro, Beatriz Serén Díaz. Moi boas noites, Galloso. Día dos animais. Cousiñas, Día dos animais. A ti gustan os animais, Galloso? A min encantan os animais, os langostinos, as nécoras... Ai, que non me sexas lambón, Galloso, non me sexas lambón. Unha broma. Digo isto porque hoxe é San Francisco de Asís, que é o patrón dos animais. Así que mellor que recordarlle a xente que hai que amalos e respetalos moitísimos. Sí. No, aparte que, bueno, vamos a ver. Ti creo que tes algunha casa, non? A xente xa sabe que eu convivo con Fermín. Fermín, que precioso. Tipo encantador. Levámonos moi ben. Pero eu xa trouxen a Fermín. Atención que vea. Vemos que animais conviven A con... ver. Vamos a ver, veña. A veros. Algún teño. A ver, véase. Agora mesmo vou a presentar a miña gran familia. Un coello Belier, que ten xa case 7 anos, e que vive comigo dende que tiña 2 meses. O Festival Surfing do Lérez atrae ata Pontevedra a milleiros e milleiros de persoas, todos con moitísimas ganas de boa música en directo e de bailar, pero tamén de comer e beber ben, algo do que saben moitísimos hostaleiros da zona. E nós imos velo. E unha non pode visitar Valença do Miño sen vir ao seu mercado onde podemos atopar absolutamente de todo. Comida, decoración, roupa, un mercado moi querido por todos os galegos e todas as galegas. Imos a ver. O de atopar o maior fan de Luis Miguel. E como imos a conseguir isto? Pois con o noso cuestionario sobre o Sol de México. E para o gañador ou gañadora imos ter a chapa do noso programa. Aquí unha nova edición do Festival Surfing de Lérez. E nós imos a vivilo todo en primeira persoa, porque por aquí van a pasar artistas tan queridos como Boyanca Costova, Javier Lago ou Nena da Conte. Ademais de mercadillos, recollida de alimentos solidarios e moita troula. Así que tomade asento que isto comeza xa. Benvidos ao Surfing do Lérez, benvidos ao Festigaleando. Boas noites, familia da Televisión de Galicia, e benvidos e benvidas a este especial do Adiviña quen ven esta noite. Hoxe atopámonos en rigoroso directo agora mesmo que son as 10 pasadas da noite en Ferrol. E viñemos a esta fermosa terriña porque están en festas. E xa saben vostedes o que nos gusta a nos a Leria. Como podes ver, as miñas costas están aquí as atraccións con moitos meniños e nós viñemos ata aquí cun obxectivo moi claro. Ven este chapeu, non? Como coñecerán, é o noso chapeu oficial do Adiviña quen ven esta noite. E xa ten dono, ou mellor dito dona, porque esta noite vai dar un concerto aquí a Alaska co seu grupo Fangoria. E o noso obxectivo claro vai ser poñerlle o noso chapeu a Alaska en pleno concerto. E para iso vou estar moi pero que moi ben acompañada por Fran Cañotas e por Duarte Galván. Ademais, os nosos famosos, as nosas estrelas, xa saben o que poñer o chapeu, porque miren por aí que ben lles quedan. Moi boas noites, amigos e amigas da Televisión de Galicia, e benvidos a este especial de Adiviña quen ven esta noite. Hoxe atopome na maravillosa cidade de Vigo en rigoroso directo agora que xa pasa das 10 da noite, e como ven, pois por aquí o tempo está un pouquiño revolto, está a chover, pero como vos galegos se chove, que chova. Así que nós atopámonos no corazón das Rías Baixas porque están en festas. E onde hai unha boa troula, pois alá temos que ir nós. E como ven na miña man, teño aquí o chapeu oficial do Adiviña quen ven esta tarde ou quen ven esta noite, porque nós xa estamos a todas horas. E saben para quen vai ser? A ver, voulles dar unha pequena pista. Se lles digo que é un cantante internacional con moitísimos premios, ten ata Grammys latinos, xa saben? E se lles digo isto de bulería, bulería, así sí, non? Pois efectivamente, hoxe vai estar na cidade David Bisbal. E nós, o noso equipo, vamos ser quen de poñerlle este chapeu oficial do Adiviña quen ven esta noite a David Bisbal. E para iso vou estar moi ben acompañada